Desigualdade, ese é o principal problema co que se está a topar o alumnado do ensino público de Galicia. Unha desigualdade que nace da situación de confinamento que se está a vivir en todo o Estado español. Para tratar de reducir os efectos negativos que esta crise sanitaria está a deixar neste sector, a Confederación de AMPAs Galegas pide á Consellería de Educación que edite instrucións claras e que dote de medios axeitados a toda a comunidade educativa. Hai excelentes profesionais que están a facer un labor magnífico en campos moi diferentes, e ao mesmo tempo hai outros centros que non están chegando ao seu alumnado, por razóns técnicas, por falta de formación no uso das ferramentas digitais, por non disponibilidade de algún profesorado ou por incapacidade de acceso das familias. Por outra parte, o alumnado que ten necesidades especiais de apoio educativo está sendo outra vez o principal prexudicado nesta circunstancia, ao verse privado do apoio específico que lle resulta imprescindible. Outra das grandes preocupacións da Confederación de AMPAs Galegas ten que ver coa continuidade do actual curso académico. Queremos rexeitar, por unha parte, unha posible prolongación do curso, porque todos precisamos descanso e moito máis o alumnado logo deste confinamento, e por outra parte rexeitamos tamén calquera pretensión de que ese terceiro trimestre se organice en liña, con contidos avanzados e probas avaliables feitas dende a casa. Non só pola súa irregularidade, senón sobre todo pola cantidade de rapaces e rapazas que polas máis diferentes circunstancias non poden conectarse axeitadamente. Dende este colectivo piden á Consellería de Educación que tome medidas canto antes para adaptar o curso 2020-2021 e así prexudicar o menos posible ao alumnado. O que nos propoñemos é que se comece a traballar xa na adaptación do curso 2020-2021, asumindo que nela hai que retomar a situación que deixamos o 12 de marzo pasado. Evidentemente corrixindo os currículos e recortándoos no posible para permitir que o alumnado poida chegar ao final dese curso coas competencias axeitadas ao curso 2021-22, no que xa deberamos entrar na normalidade de cheo. A Confederación de AMPAs Galegas pide á Consellería de Educación que non faga oídos sordos ás súas peticións. Ademais, dende este colectivo están convencidos de que esta situación é consecuencia da escasa formación digital que ten actualmente o ensino público galego.